quizás. O ano pasado, tirou, quizás. Yo también. Para la periodista del primer momento del... Llevamos al equipo del curso de todoterreno. Sí, estuvieron viendo la pista. Todo mejorado, y nos sacaron pequeños defectos del diseño que decían, no, esto se puede mejorar. Y hicimos un modificado del proyecto para atender la recomendación. O que pasa é que é un conxunto de edificacións moi grandes que estamos arreglando e a idea é que teñades un sitio tamén para poder comer ali cando se vaya todo isto. É unha E abastecemos a motobombas, os operadores da autonomía, bajamos un incendio no alto do monte. Non está por aí o meu chofer. Isto é o que temos que levarnos para esos coches, non por encima. Porque los 17... Os sitios están arriba, chavo. No, se falábamos o outro día, vamos a ver, se teño que ir a un incendio como outro día de Rivas do Sul de Vigo, xa non dou volta. Por autonomía.